Un dos grandes temas de actualidade na política estradense é que facer co antigo centro de saúde. Por iso propuxémoslles aos partidos con representación no pleno do Concello que gravaran un vídeo de duración máxima 3 minutos explicando cales son as súas propostas. Este é o resultado. Os antigos mandatarios municipais que se sentaban aquí donde teño o privilexio de representar a todos os estradenses pensaron en futuro, pensaron na sanidade e reuniran naquel momento, no ano 1973, como mostran os arquivos municipais, unha gran parcela para a construción dun gran futuro centro de saúde, unha gran aposta que daquel momento os que tiñan a competencia eran o Ministerio de Traballo e Seguridade Social e entregaronlle esa parcela de forma gratuita para a construción desa futura aposta pola sanidade aquí na Concello da Estrada. As competencias mudaron e pasaron de ser do Ministerio do Goberno Central a repartirse polas comunidades autónomas e, polo tanto, o Servicio Galego de Saúde foi o que pasou a ter o dereito de uso desa instalación. Aqueles antigos mandatarios puxeron nas súas cláusulas de accesión que se deixaba de ser un uso sanitario no prazo de 30 anos tiña que revertir automáticamente tanto a parcela que entregaran como o propio edificio. Esa condición mudou. 40 e pico anos despois foi cando deixou de ter uso sanitario e nós dentro do Concello pedimos directamente ao Ministerio que unha vez que cesou e que xa non é usado como edificio sanitario, pois que revirta como pensaron aqueles antigos mandatarios nas propiedades municipal. Tivemos unha negativa plena e, polo tanto, outras administracións temos a cercanía total para apoiarnos e para cubrir as necesidades da poboación, sexa cal sexa os fins, sempre telos claros. E, bueno, pois, temos moi recente, cando este Concello da Estrada gratuitamente lle puxo diante da mesa a Conselleira de Infraestructuras e de Vivenda que lle ofrecemos unha parcela de máis de 1000 metros cadrados para a construción de vivenda pública aquí da Xunta de Galicia, aquí no noso Concello, e facémolo de xeito gratuito. Este querer ou non querer, e polo tanto hai unha falta de vontade por transferir esa instalación ao Concello. Que nos ofrecen? Un uso precario que temos que negocialo a coste de que, ou canto nos custaría reformar de forma precaria unha edificación para facer o que queremos, que é ese gran contedor dos servicios públicos municipais, dos servicios sociais, un gran centro que de gran custo e, polo tanto, de gran reforma que queríamos precisamente que fora titularidade municipal para que sexa moito máis fácil acceder a fondos. A outra opción, pois poñelo ainda máis caro, compralo, gastar unha millonada en compralo e despois arranxalo. Por lo tanto, iso non sería moi lesivo para as arcas públicas e, por lo tanto, para os veciños e veciñas da Estrada. E, por lo tanto, buscábamos a mellor das opcións, que fora unha cesión gratuita. Se non a temos pola negativa que temos, o que seguiremos é pelexando por conseguir ese gran centro que, ademais, lle dará o valor importante a esa gran zona da Avenida de Santiago que cun gran contedor dos servicios sociais que temos no noso Concello, pois iba a ser a gran instalación do noso Concello a nivel deste nivel. Estamos diante do Centro de Saúde da Avenida de Santiago, unhas instalacións que levan xa 4 anos pechadas, e os socialistas propoñemos para este edificio unhas novas instalacións para os servizos sociais do Concello da Estrada. Como sabedes, agora mesmo, no espazo do Novo Mercado, por exemplo, está o espazo Concilia, está tamén o centro de día, nun piso na Avenida Benito Vigo está o Centro de Atención Temperá xunto co Banco de Alimentos e para nós non é unha situación ideal en absoluto. Nós queremos que este edificio acolla todos os programas de servizos sociais do Concello e, ademais, que nos permita ampliálos. Este edificio ten 2000 metros cadrados disponibles para os veciños e veciñas da Estrada e neles nós queremos ampliar as prazas do centro de día, ampliar as prazas do espazo Concilia, ampliar os horarios tamén durante os meses de verán do espazo Concilia e ampliar tamén as prazas, por suposto, do Centro de Atención Temperá. Ademais diso, tamén queremos ampliar os programas de servizos sociais, queremos ter máis servizos para os veciños e veciñas. Xa propuxemos durante o mandato anterior un punto de encontro familiar que hai en Lalín, que hai en Ribeira, e que na Estrada o Partido Popular, como sempre, votou en contra. Nós queremos traelo para estas instalacións, queremos unha unidade para atención á saúde mental, queremos outra unidade financiada tamén con recursos municipais para a recuperación de mobilidade das persoas maiores ou incluso de persoas que por calquera enfermidade pois viran reducida, non, a súa autonomía. Queremos ampliar as coberturas dos servizos sociais do Concello e todo pasa por unha instalación de 2000 metros cadrados que hai que reformar. Que se pode facer para todo isto? O primeiro é ter esta instalación a disposición dos veciños e veciñas da Estrada. O Partido Popular, de momento, dedicouse a enredar, foi o único que fixo. Pediu a reversión dun edificio que non é seu,
O Estado, obviamente, tivolle que contestar que non había lugar porque a lei lle impide ao Ministerio dar a propiedade de forma gratuita a ningún particular e tampouco a ningún concello, por moi do Partido Popular que sexa. Nós creemos que a única alternativa real e a única alternativa operativa para os veciños e veciñas é precisamente a cesión gratuita e indefinida desta instalación tal e como si permite a lei. Esa cesión gratuita, como digo, non nos había costar ningún euro aos veciños e veciñas, que é unha cuestión moi importante, tal e como ten o PP a economía municipal, e, ademais, é unha fórmula que nos permitiría utilizar recursos da Deputación de Pontevedra a través do Plan Máis Provincia, que nos permitiría conveniar coa Xunta de Galicia financiación para a reforma. Permitiríanos tamén utilizar fondos do Estado ou fondos da Unión Europea para darlle contido a esta instalación e facer a reforma tan importante que necesita despois de 4 anos de completo peche desta instalación sin que o Partido Popular quixera recuperala para nada. Os socialistas propoñemos isto. Nós creemos que é o máis operativo para todos e creemos que é o mellor para os veciños e veciñas da Estrada. Bos días. Un dos problemas que ten o noso país é a cantidade de edificios, nomeadamente edificios públicos que están abandonados, non? Un destes exemplos é o ambulatorio da Estrada, que leva abandonado desde que se cambiou, desde que se fixo o ambulatorio novo, non? Dende o BNG fixemos unha consulta, aínda hai poucos días, no Congreso, por medio de Néstor Rego, na cal se lle preguntaba ao Goberno cal era a situación deste edificio, non? Segundo nos contestaron, a diferencia do que nos din no Concello, pois o Concello, o Goberno puxose en contacto co Concello, non? E dixolle que era posible a inscripción ao Concello da Estrada deste edificio, e, polo tanto, a sensación que nos dá é que tanto desde o Goberno como desde o Concello o que se está é botando balóns fora, non? Hai que pensar que, ademais, o Concello nin sequera respondeu a esta proposta do Congreso, non? Ben, cales son as nosas propostas? Que é o que faríamos nós con este edificio? Pois, tal como propuxamos no noso programa, é o que plantexamos é a creación dun espacio interxeracional, non? Isto que quere decir que este edificio, que é grande, está relativamente preparado en boas condicións por agora, podería ser usado tanto como centro de día, como un lugar para que as persoas maiores estén aquí, tanto como un centro para realizar actividades para a xuventude, ben sexan propostas polo Concello ou outras asociacións, tanto como polos xóvenes, non? Polos novos. Ben, nós propoñemos pois desde a creación de cineclube, pois club de lectura, calquera outro tipo de actividades, non, que se poidan realizar. Pensamos que con isto pois poríamos o noso grao de area para intentar solucionar varios dos problemas máis importantes que ten a nosa sociedade, non? Por un lado, o abandono que existe das persoas vellas, das persoas maiores, e, por outro lado, a falta de alternativas para a xuventude de actividades de ocio que non sexan pois, o alcohol e os bares. Desde Móvete, desde o primeiro momento, defendimos darlle unha segunda vida ao antigo Centro da Saúde. É importante evitar que o paso do tempo e o desuso acaben convertindo esta edificación nunha ruína máis. En a Estrada xa temos ruínas bastantes e abandonos bastantes, polo tanto non nos podemos permitir que isto volva a pasar. Xa temos bastantes exemplos que, mentras as administracións perden o tempo enredando entre elas, botándose a culpa, mentras as edificacións van esmorecendo. En vez de aproveitar estes espazos para crear servizos para os veciños e veciñas, pois están en estado de abandono. E, polo tanto, urxe atallar o deterioro destas edificacións e buscarlle unha segunda vida, porque, ademais, isto vai a contribuir a revitalizar de novo esta zona. Desde Móvete, polo tanto, somos conscientes, ademais, do envellecemento poboacional que sufre Galicia en xeral e o Concello da Estrada en particular. Polo tanto, propoñemos aproveitar esta edificación na creación de servizos orientados para as persoas maiores. E, en este sentido, consideramos que este é un espazo amplo onde se pode habilitar un centro de día en condicións para facer frente á demanda
que temos deste servizo. Ademais, debido á amplitude desta instalación, se pode dedicar parte del tamén a crear outro tipo de servicios orientados a persoas maiores, como servizos de ocio, servicios que poidan promover un envellecemento activo, e tamén se poden utilizar os antigos despachos dos médicos, polo menos algúns deles, para dedicar, habilitalos para ofrecerlos a entidades sociais que leven a cabo desenvolvementos de proxectos de integración social, pensados tamén para persoas con discapacidades e, en xeral, para outro tipo de servizos sociais. Esas foron as propostas e agora faltan as medidas. Mentras, o antigo centro de saúde continúa abandonado á espera dunha nova vida. Lembren que a actualidade sobre este tema e outros máis van a seguir na web de Xornada Astral.